Moi boas noites. Son as imaxes de un accidente espectacular que hoxe, esta mesma tarde, ao fío das dúas, tiña lugar en Baloira, para que me entendan vostedes, camiño de Santiago, entre Toledo e Santiago. Un camión con un remolque, prácticamente en unha situación moi apurada, estivo en unha situación moi apurada, xa que, segundo parece, o propio remolque perdía o que era a dirección, empurraba o vehículo nodriza, o camión, ata prácticamente botalo fora da estrada. Afortunadamente non houbo feridos, pero susto os dous conductores non llo sacou absolutamente ninguén. Saúdos, sexan benvidas e benvidos á información en Estrada Televisión neste luns, marcado obviamente tamén polo mundo do deporte. Non se perdan unha xogada máis que curiosa, xa que onte expulsaban a un home que ia lanzar un penalti do equipo que se enfrontaba o Club Deportivo Estradense, unha xogada verdadeiramente curiosa, e o día de hoxe marcado tamén por outras novas. Por exemplo, estará nos nosos estudios David Otero, que é o voceiro de unha plataforma, a plataforma Queremos Galego, que ven de formarse na estrada. Agora lles contamos toda a información, pero antes, en titulares, lembramos os principais argumentos deste tempo de información aquí, en Estrada Televisión.